Olivia e a caza do tesouro. Julian, onde está a señora Hogenmuller? Ela nunca chegara a tarde antes, ningunha soa vez. Bos días, clase. Bos días, señora Hogenmuller. Quen sabe que é isto? Un sombreiro con un enriba. Sí, pero que significa? Que o un é o seu número favorito. Que é a única profesora da nosa clase. Que é a profesora número 1. Moi cerca, Olivia, moi cerca. Todos coñecedes a caza do tesouro anual da cidade. Sabedes a quen escolleron como mestra de cerimonias? A min. A vostede, señora Hogenmuller. Iso é, mesmo lle van chamar a caza Hogenmuller. Van cazar Hogenmullers. Non, Harold. As familias seguen pistas por toda a cidade e unha familia atopa o tesouro. Espero que todos participedes. O primeiro que necesitamos é o nome do equipo. Coma... Propoño o equipo Olivia. Todos a favor? Moi ben. Agora imos ver a seguinte cousa da miña lista. Necesitamos un uniforme. Teño unhas cantas ideas. Que tal unha cousa así? Se cadra este é mellor. Ou este. Cariño, supónse que temos que levar roupa normal e un casco coa cor que escollamos. Oh, daquela vou empezar a colorear os cascos do noso equipo especial agora mesmo. Aboiña, que estás a facer? Tai chi, exercicios chineses. Dache equilibrio, non si? E concentración. Axúdalle ao noso equipo na caza do tesouro. Que podo facer? Ti e papá encargadesvos dos aperitivos. Imos necesitar recuperar folgos. Plátanos! Sede benvidos á caza Hogenmuller. Mamá, papá, necesitamos ver esta competición de forma científica. Ben pensado, Julian. Francine, imos ter que facer o que sexa para gañar este ano. Que chegue xa! Quentamento. Tocado xeonllos, estricados brazos, tocado ceo. Saltos de tesoira. 5, 4, 3, 2, 1. E agora asegurarse de que levamos o necesario. Botella de auga. Levamos. Plátanos. Levamos. Perry. Levamos. Aínda non sei se levar a Perry é boa idea. Imos buscar un tesouro e como é moi bo escondendo cousas, seguro que tamén o é atopando as que outros agocharon. Ben visto. Patíns de rodas. Levamos. Vale logo. 1, 2, 3, seguídeme. Señoras e señores, e nenos, é hora de iniciar a caza Hogenmuller. Coa mestra de cerimonias deste ano, eu. Agora escoitade atentamente as regras. Na competición ides pasar por 3 lugares da cidade. En cada lugar o voso equipo escolle un membro para realizar unha proba absurda. Cando a pasedes, douvos unha destas. Son pezas dun puzzle. Cando poñades 3 pezas xuntas, teredes unha pista que vos levará directos ao tesouro. Quen o encontre primeiro gaña. Preguntas? A nosa primeira parada é o supermercado. Levade con vos os patíns porque cando a campaso e a competición empeza. Os vosos postos. Preparados? ¡Vamos! Adiante, equipo Olivia, vamos. Sí! ¡Ja, ja! Ai, cariño. Ai. Ai, non, a roda
perdeuse. Adeus, Olivia. Temos que colocala, estánnos adiantando todos. Hola, Olivia. Adeus, Olivia. Vamos, Francine, continúa. Deus, ese é moito descanso pro equipo Olivia. Serán quen de colocar o patín de mamá a tempo. Eles están a probar con todo, pero aquela roda non quere colocarse. Perden segundos, minutos. Estará todo perdido pro equipo Olivia. Esvaécense os seus soños de gloria. Esperad, parece que Olivia ten un plan. Se cadra, non todo está perdido. Poden facelo. Poden Olivia e Perry arrebatar a vitoria das mandíbulas da derrota. Aí veñen, son Perry e a mamá de Olivia. Aí veñen dando a curva. Aí está Olivia coa súa familia. Oh, eles están remontando, están remontando. Están moi cerca da familia de Julian e da de Francine. Aí van. Sí! Toma, mamá, isto vai funcionar. Agora alégrome de traer a Perry. Pois claro, é un canciño moi bo. Chegamos ao supermercado, equipo. ¡Sí! Benvidos á proba absurda número 1. A proba individual de sorber espaguetes. Ei, Olivia, a quen escolle a familia para a proba? Escollemos con cuidado, porque se o espaguete se coa polo nariz podemos ter problemas. Sí, deixade, mamín, son moi bons sorbendo espaguetes. Imos facer así. Sorber espaguetes, definitivamente el. Sí, imos deixar que sexa Ian. Vale, fago eu. O meu irmán Ian. Vai no facer el. Francine tivo un bo comezo, Ian. Pode sorber. Oh, El non está interesado no estilo. Este neno é velocidade pura. Ule, Francine. Sí! ¡Sí! ¡Buen traballo! sí. Unha demostración asombrosa. Unha sorbida despreocupada e cocha. Así é todo, o equipo Olivia manda. Sí, imos moi ben Este é así, o camiño. Olivia, ben Bo feito. traballo. Sí. Tomade, velaquí a primeira pista. O tesouro é unha noz. Ou é parecido. Ou está dentro dela. Ian, que? Equipo Olivia, a vosa próxima parada é a Biblioteca Municipal, pero en patinete. Rum, rum. Adiante, equipo Olivia, vamos! Non te preocupes, Francine. Eles teñen velocidade, pero nós temos maneiras. Temos que bulir! Temos que bulir. Mira do tamaño daquela montaña. Oh, mellor agardo por vos aquí. Meu Deus, temos que conseguilo. Ai, cando as cousas se poñen difíciles. Todo o mundo para a descansar. Penso que o que se di é que cando as cousas se poñen difíciles, as cousas... Ai, parada para un vaso de auga. Cando as cousas se poñen difíciles, ai, conseguen, ai, ir, ai, bebería algo.